Se non se mira con detalle, este instrumento pode parecer un piano, pero en realidade é un dos cinco claviórganos clasificados en todo o mundo e atópase no Pazo de Tor, un lugar que antes de entrar xa chama a atención, así que abrimos as súas portas E comenzamos polo principio. Doña Maripaz, temos aí o retrato, foi a donante do, do, do Pazo e ela quería transmitir un museo vivo, non un museo de familia, un museo que tuvera unha historia de, mil, de, de, centos de anos. Obxectos dos tres últimos séculos mestúranse nesta casa, que se mantén tal como a deixou a súa última propietaria antes de doala a Deputación de Lugo. Ela quería mostrar a súa casa e o que nosotros enseñamos. Non? de feito, a xente chega un momento en que non ten conciencia de estar no museo. Non? Un billar con bolas do século XIX ou unha baixela personalizada da primeira etapa de Sargadelos atópanse xunto a mobiliario máis moderno como deste servicio. Pero a visita non se limita aos mobles, senón que se ensina moito máis. Este legado que vedes aquí, patrimonial, de cultura, arte, de enografía tamén, por suposto, e que bueno, no seu conxunto intentamos transmitir pois, pues, pois, pues, bueno, este, este pois, pues, especial museo. No? Son moitos os visitantes que xa desfrutaron do percorrido guiado por Silvia e Tar. As visitas poden facerse a diario, pero antes hai que solicitar cita a través do correo electrónico ou por teléfono. Non esquezas a chegarte ás cabalerizas antes de marchar. Alí están esperándote catro carruaxes.